dicirte unha cousa. Hoxe cambiamos un pouquiño a situación. As entrevistas habitualmente da xente que vén a buscar compañía facémola noutro espazo deste plató, pero dixemos, Rogelio é por agora a persoa maior que veu ao noso programa en busca de compañía. E dixemos, Marcial, imos poñelo a carón do noso magnífico público que vén desde Bueu, pois para que lle faga un pouquiño máis de compañía aquí a Rogelio, eh? Para que se sinta máis arroupado polo noso público. E imos a coñecer un poquiño máis de Rogelio, que leva aquí toda a tarde mira que non nos botamos unhas risas, Rogelio? Pois claro que sí, Esta mujer. tarde, con Pepe alí, eh? Eu lembro unha frase que dixo ao remate, decía Rogelio, ese ve que tal que veña comigo pra Ourense. Bueno. Ou non? Pois sí. Pero imos a centrarnos, vale, Rogelio? Sí. Mira, tes 94 anos. Sí. Permítesme que che tutee? Sí, Vale. ya lo creo. Eres viúvo, ves Sí. desde Toén, hai que dicilo, vale? Bueno, de Trelle, de Trelle. do municipio de Toén. Efectivamente. Levas 28 anos viúvo, Sí. aínda que só desde 8 anos. Sí, Explícanos isto. sí. Porque tuvestes aí outra relación, Outra parexa, non? sí. Outra parella. Outra parexa que era divina. Claro. Pero ti sabes ben ahora mesmo o que é estar só. Sí. Canto máis sufres a soidade? De día, de noite? Bueno, cuando ven a noite, normalmente no inverno. Claro. Que los días son moi grandes e ya digo, bueno, son pequeños y las noches son años. Claro, disnos que non tes con quen falar. Aí está. Claro, ese é o que máis che doe. Sí, porque un se sinte casi muerto. Claro. Claro, que pero duro é a dicir, soidade xa é un problema en por sí, non? Sí, a pero soledad, no a teu soledad caso non solo supoño que terá que ser aínda un poquiño máis grande porque apenas hai veciños. Cantos veciños sodes Bueno, na aldea de Trelle? Alí somos unos 70 vecinos. Bueno, 70 personas en el pueblo. 70 casas habitadas. Sí. No. Non tanto. Casas que tienen tres ou cuatro casas y entre todos seremos unos 65 ou 70 habitantes. Moi pouca xente, pero ti dis que estás a gusto, que che gusta vivir alí. Sí, Viviches sí. alí toda a vida? Bueno, no, he vivido 45 años en Cataluña. Claro. Que allí he pasado mi juventud, que marché de 20 años, y allí hasta a los 28 me casé, y allí formé una familia y allí he vivido hasta el año 98. E agora atópaste 97. só no teu lugar, na túa sí, aldea. porque aí he estado 40 y pico años en Cataluña, pero mi pensamiento siempre ha estado en el pueblo. Con pouca xente, anos dis que son 94. Sí. Pero consideraste unha persoa moi activa. Como é o teu día a día? Que Bueno, fas? el meu día a día me levanto, me aseo, a desayuno y después voy a mirar los árboles, porque tengo árboles, tengo la huerta, y si hay alguna cosa que está mal, pues la pongo bien, y cuando hay que sembrar algo, pues lo siembro. Xa, tes actividade no campo, non? Sí, Claro. sí, no, fuera del campo no tengo Claro. nada. Mira, Rogelio, eu vouche pedir unha cousa, se che parece a ti, vale? Sí, Porque sí, antes estábamos sí. falando, eu pregunteiche, ti falas galego Sí, sí, eu habitualmente. gallego. Pois por estar na televisión, este como a túa casa ou a túa aldea, ti No, fálanos no, o galego eu podo, que ti saibas, o que vale? pasa Estás é que cómodo. En Orense falamos Un galego mezclado igual que, bueno, en boa parte de Galicia un tamén. semicastellano. Pois Xa. aí. Pero ti séntete cómodo para falar o galego, vale? Sí. Mira unha cousa, durante todo este tempo que estás só, intentaste aí ter unha relación, creo que con aí alguén da aldea ou de cerca, pero non chegou. No, bueno, pues ves, allí entre vecinos y cosas, pero ahora relación no, nada. Claro, quedou nunha amizade para ir Sí, merendar, sí, unha sí, cousa sí, así. sí. Porque a ti o que che gustaría é atopar unha compañeira, pero ti da casiña non queres marchar. No, a poder ser no me voy de. Porque Hombre, si hay una persona que diga, hombre, me gustaría, porque con la pareja que he estado, estábamos en una huerta que tenía, con Claro, casa, sí. y allí pues ella decía, oye, pues mira, me gustaría ir al pueblo donde está mi marido enterrado. Pues va, íbamos allí. Claro. Pues oye, me gustaría ir a mi casa, donde con sus hermanos. Pues también íbamos. Claro. Pues que había alguna cosa que hacer en el pueblo mío, Pois también iba. No Claro, meu pero pueblo, bueno, Total, que deixas moi claro que ti do teu lugar, da túa aldea, non estás disposto a sair. Supo, poñendo, o sea, a última hora no. Claro. Dis que estás contento de estar aquí porque deches ese paso, pero que tamén eres consciente de que igual non vai ser tan fácil pola túa idade, pero Bueno. ti estás feito un mozo a pesar dos 94 Bueno, anos. Mozo, no, porque ya digo, me sentía mejor cuando tenía 30 ou 40 ou Home, 20. sí, Home, claro, eu cando tiña Rogelio. 20. Claro. Eu cando tiña 18, pero para ter 94 xa me gustaría a min chegar aos 94 Bueno. como estás ti e vir a un programa de televisión e dar a cara de estar aquí sentado para decir estou só e gustaríame compartir a vida Pois con alguén. claro. Claro, eso é moi valente. Mira, Rogelio, decías antes, é de Trelle, Sí, Trelle, Toén, vale, na provincia de Ourense. Que recordos tes da túa infancia? Erades cantos Sí, irmáns? sí. Erades Men dous recordo irmáns? de todo. Vale, teu pai de que traballaba, Rogelio? Meu pai pois traballaba con su familia, bueno, en casa con mi madre, pues hacían la labor del campo, en verano iba a Castilla. Iba a Castela a traballar, teu pai? No, a la siega, porque había. Claro. E despois, pois viña, onde ir a ganar algo, pois iba. Claro, había que aproveitar. E túa nai? Tenían algo de tierra de los padres. Claro. Y así, y después, pues hasta que vino la guerra. Claro, porque túa nai traballaba tamén cos animales, pero atención, que apareceu a Guerra Civil. Atención que isto é unha historia que poucas persoas nos poden contar e nos hoxe temos, a verdade, podemos dicir o luxo de poder ter aquí a unha persona, Rogelio, que se acorda desa época da Guerra Civil e lembras o momento que teu pai se tivo que ir á guerra. A guerra, sí. Y se fue y mi madre se quedó allí conmigo y después nació, porque la guerra, mi hermano nació en abril y la guerra estalló en julio del 36. Y pues yo pues ayudaba en lo que podía. Pero Rogelio, era duro saber das noticias da guerra que chegaban ao pobo. Como sí, era aquelo? bueno, era pues a veces alguno que lo periódico, que llegaban los periódicos y decían, y la gente pues a veces pues había alguno que venía con permiso, que lo habían herido y venía a curarse. Y otros, pues algunos se habían muerto y la gente, pues en aquellos momentos, pues todo el mundo arrimaba y todo el mundo lloraba y los críos, pues también sentíamos aquello que las madres lloraban y. Lóxicamente, Que non eran duro, eh? tempos moi duros. Logo falaremos con Casimiro, que ten 100 anos, e tamén se acorda perfectamente da guerra Sí, hombre, civil ou máis ben incivil española, non? Sí, E agora contigo, Rogelio, pois estamos lembrando aquela época tan dura. Estamos falando da historia viva deste país, non? Sí. Traballar, vivir así con ese incertidume de non saber se o fillo, se o home, ese ser querido que estaba na fronte, na guerra, puidese chegar calquera momento morto, non? Ah, cuatro. Era moi complicado. Sí, no, aquellos momentos fueron fatales, porque siempre había lloros, siempre se sentían lloros en el pueblo. Claro. E despois veu a posguerra. Y alguno, que non sei. Y a veces, incluso alguno que iban, denunciaban y lo iban a sacar y cuando pasaba, pues las madres ahí y se echaban la. Claro, porque ti eras pequeno daquela sufrías eso tamén. Pois sí. Aquel neno pequeno vendo como súa nai, os veciños Pois choraban, claro, e un así. morría, o outro, buah, que duro. Mira, e durísimo. por riba despois, eso foi no 36, pero despois no 39, túa nai púxose enferma, Rogelio. Sí, mi madre. Con teu pai na guerra. A miña nai morreu en enero y hasta abril no se ha terminado la guerra, pero mi padre no vino pa'l pueblo hasta maio. E que foi de ti e de teu irmán durante aquel tempo en que teu pai estaba na guerra, túa nai faleceu porque acolleu o frío e deulle unha enfermedade dos pulmóns? Que foi Pois de ti e de sí, teu irmán? tenía cáncer a la sangre y no, entonces necesitaba sangre, pero ¿quién ponía, quién tenía sangre entonces? Claro, Rogelio, pero teu pai non estaba. Ti que che criaron teus avós durante ese tempo? Sí, eu me marché, a mí me cogieron los abuelos maternos y mi hermano lo llevó el paterno. Separáronvos. Sí. Hasta que volveu teu pai da guerra. Hasta que volveu, entonces, pues, vivíamos uno en un sitio, en el otro, pero siempre arropados por el padre y por la familia. Porque despois marchastes para Ourense, que ahora mismo está moi Sí, cerca, Trelle de Ourense, pero daquela era un mundo. Despois meu pai puxo un bar e entonces me levou porque tenía ya de 9 años e pico, 9 anos e pico ou 10. E tamén era un analfabeto que no... Porque non foras á escola nin nada. Pois claro, no había... E entonces, pois, fui a unha escuela, tuve moito interés porque vía chicos de 5 e 6 años que leían. E eu tenía casi 10 e era analfabeto. Porque que diferencia había entre os nenos e as nenas que se criaban na cidade, que aos 4 ou 5 anos, algúns, non todos, podían ir á escola, e ti non pudestes ir hasta os 9, 10 anos, non vistes unha letra diante, yo Rogelio. La única escuela era andar atrás de las vacas. Que diferencia, eh? Cando chegastes alí a Ourense, Rogelio, como foi eso para ti? Bueno, pues ves, de momento moi bueno. Claro, pero chocouche, non, a diferencia? Sí, hombre, pues claro. E a pesar que me llamaban aldeano e yo a veces le zurraba. Bueno, defendíaste como podías, Rogelio. Pues claro. Claro, porque a vida na aldea, pues, quizáis era un pouco máis dura, non? Sí, no, hombre, no, bueno, dura, pues, ves, dura y alegre, porque ibas a ayudabas, pero a la noche, pues, estabas con los amigos. A pesar Claro. das necesidades que había, non sei se chegastes a pasar fame. No. Non, pero necesidades moitas, non? No, porque E a pesar de eso dis que eras feliz, que vos divertíades. Sí, quero dicir, hambre no, porque era de dos familias que tenían mucha tierra y cosechaban pues patatas, maíz, y se comía, y había vacas y había leche. É curioso que daquela os que pasaban máis necesidade, falamos da posguerra, non? Sí, eran os que pasaban máis necesidade eran os empregados. No, las empregados públicos, mestres, que No, xente no, que vivía dun soldo, y que las non chegaba. capitales. E os? En las capitales. Claro. Que no tenían más que lo que la ración, que, Claro, porque claro, é que cando Rogelio nos di que non teña necesidades, coincide moita xente, Marcial, que ven aquí, xente do campo, que eles, claro, polo menos para comer tiñan. Sí, no, Cultiva, e animales para comer tamén, en e el na terra as campo comida verduras. no faltó nunca. Claro. Porque cuando la cosa está bien, los de la capital van muy bien. Claro. Pero cuando la cosa está mal, los únicos que comen son los que lo producen. E os que alimentaban os da capital eran os do campo tamén. Pues claro, porque entonces no venía nada de ninguna parte. Aí temos o noso público de Bueu que asinte o que Rogelio está dicindo, porque era así, a xente do campo é un pouco a que levanta todo Sí, isto, ¿no? pues Efectivamente, entonces no venía Rogelio. nada de fuera, que todo era de las cercanías de la capital. Mira, e foi no 1945, cando aínda teu pai pois dou outro cambio máis daquela cafetería, foi a traballar de capataz forestal. Sí, en el 45 mi padre dejó el bar y se fue de capataz y yo me fui con él. E ti que facías? Teu pai era capataz forestal e ti, porque daquela cantos anos terías? 12, Pues, 13 anos? entonces tenía ya 12, 13 años. Atención que nos di xa tiña 12 ou 13 anos, un cativo que se foi a traballar Sí, con seu bueno, pai de yo, capataz pues, forestal. Estaba con los hombres y cuando ahora en que hacía calor, pues había la gente que quería beber, yo cogía botellas e iba a las fuentes a buscar agua. Dabaslle agua, plantabas piñeiros tamén. Sí, yo hacía la faena como otros. Claro. Era unha tarefa dura, andar Bueno, polo monte traballando 12, 13 anos, Rogelio? Con el que va acostumbrado no entiende. Aí, home de campo, efectivamente, 12, 13 anos e traballar seguramente de sol a sol, non? Bueno, a veces salías aún cuando empezaba a ser día y terminabas cuando ya no se veía. Claro. Claro. De sol a sol. Traballabas media xornada. Bueno. É dicir, 12 horas. Eso ya después de cuando era mayor, cuando hacía la carretera lo hacía. Claro, pero aí era época dura, ata o momento duro foi tamén aos teus 16 anos, Rogelio. Sí, bueno, sí, cuando ha muerto mi padre, porque yo hasta entonces pues no me preocupaba de nada, pues Claro. venía, mi padre me daba unos dineros y iba a disfrutarlo con los amigos y Claro. pero no me preocupaba ni dónde venían ni dónde. Aí tuvestes que ir con teus tíos. Sí, alí aquel día me acuerdo que aquel día es como se me cayera una losa encima. Claro. Mira, E volví con mis tíos e con mi hermano. Claro. Rogelio, pero non iba a ser todo traballar, nin guerras, nin demais, porque aí empezou a época da mocidade de Rogelio e viñeron os bailes tamén, Rogelio. Ole! Con ellas quiero decir, Te te quiero, te adoro, mi vida. Ponle toda tu atención. Que tienes novio. Como che soan esa época do baile, Rogelio? E aí comenzaches a mocear, Eso, Rogelio. Antonio Machín. Mira como te aplaude o público. Sí, señor, claro que Estaba sí. Antonio Machín, eh? Sí, mucho. Moito, non? Antonio Machín, que por certo, o pai era de Ourense. Sí, bueno, pero él era cubano. El era cubano, pero Claro. tiña familia en Ourense. Mira, pero aí empezou a mocear. Aí Bueno. empezaste a mocear. Sí, bueno. Pero non dabas aí o paso, porque a ti gustaban unhas mozas de alí, pero só as acompañabas a casa. Como era eso? Bueno, sí, pero a casa, pues, pero despois cada uno pa la suya. Pero non intentabas o bico, nin os bailes, nin Bueno, intentabas sí, nada. procuraba darlle o bico como podía. Mira, logo contábanos. Porque entonces no era como ahora, que antes para ver unas brajas había que... Ai, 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 Rogelio. Antes para ver unas brajas había que ir al cielo, que ahora las enseñan. Eu non vou facer ningún comentario ao respecto. Porque sempre decimos, sodes libres para decir o que vos pete, e claro, eles falan, e cada vez pois vanse No, pero tiña soltando razón, máis. era así. No, era así, Sí, sí. era a vida. Efectivamente. Entón Bueno, cambiaron os mundos. Bueno. Bueno, Rogelio despois foi a traballar a Cataluña, traballastes en as... A verdad, tuvestes unha vida de traballos impresionante un detrás do outro, sacando a vida adiante dun lado e de outro, Sí, Rogelio? bueno, porque eu digo, aquí precisamente, aquí en Galicia non había nada de industria, non había nada onde ganar nada, e claro, la vida en el campo, pues comías y vivías. Claro. Y todo lo que fuera, pero era todo miseria que no había. Claro, facendo carreteras de conductor, Ah, levantando bueno, muros, hacía pasou de por todo. un, por outro traballo. Rogelio, cantos anos tiñas? Eu creo que ao redor de 22, por fin chegou o amor á vida de Rogelio. Sí ou non? Que? Aos 24 anos coñeciches o amor da túa vida. Sí, no, entonces... Pero dilo así como si non fora nada importante. No, bueno, pues entonces no era nada importante, porque yo por donde iba yo iba todo el mundo. Pero... ¿Cómo que por onde ías ti ia todo o mundo? Por onde iba yo iba todo el mundo, porque yo... Pero como a conoceste, Rogelio? Contanos como a conocestes. Bueno, pues nos conocemos porque yo fui a trabajar enfrente donde ella, los padres de los dueños de donde trabajaba ella, tenían un estanco y iba allí. Y claro, pues yo llegué allí y dice, mira, aquí también tenemos una galleguita. Ah, claro, porque estabas en Cataluña daquela. Entonces Sí. eran dous galeguiños que se xuntaron alí. Y bueno, pues vino a comprar y hemos hablado, ¿dónde eres? Pues mira, eu son de Herrero, pues eu son de Trelle. Ah, la alí é cerca. Mira, esa é a namorada que estamos vendo, era a túa namorada que sí, estamos falando. Entonces... Unha muller guapa, eh? Sí, bueno, a mí me gustaba. Que eso era importante. E además cumplístelle o seu desexo, porque ela quería casar o día de Montserrat Sí. en Montserrat. Sí, ela, que, bueno, non fomos allí en Seu d'Urgell, en la catedral, había la capilla del Montserrat. Sí. Y ella siempre decía que le hacía la ilusión de casar en Montserrat, en la capilla de Montserrat. Bueno, pues nos casaremos en la capilla de Montserrat. Ela casou de negro co velo blanco. Que? Ela casou de negro, estamos vendo aí a foto bueno, da boda que nos trouxeches. En traje de paseo, en ropa de paseo. Ah, era roupa de paseo. Sí, Ah. sí. E por que non casou de branco? Bueno, porque dicía, era burrada, porque un vestido de novia, pues no es más que para tenerlo guardado. Ten razón, ten razón, ten razón. E No, y claro. ella pues decía, un vestido de calle, Pues es para gastar. Pero pudestello comprar de outra cor, putéstelo comprar de outra cor que non fose negro, non? No, Gustoulle bueno, a así. ella le ha gustado, Pois xa está. lo compramos e le gustaba ese. Pois o importante é que forades os dous ben, porque ti tamén fostes de traxe, ibades os dous aí conxuntados. Ah, culi. Claro, que eso era eso, e a toquilla non faltaba daquela tampouco nas bodas, eh? No. Está ben. Tuvéstedes catro fillas. Sí. Bueno, los ha tenido ella. Bueno, pero ti algo terías que ver neso ou como é o Bueno, tema? yo he comprado los zapatos. A quen? Aos Como que fillos? comprache os zapatos? Pues claro. Vamos a ver, Porque Rogelio. teñen que ver os zapatos coas catro fillas. Bueno, quero dicir, é un dicir. É un dicir, Marcial, ti tamén non entendes nada. Vamos a ver. A verdade é que non. Eu tampouco, eh. A mí non me cadran as contas. A ver, Rogelio, tuvestes catro fillas e foron momentos moi bonitos foron casi Sí, unha desde seguida da logo, outra. Fueron las alegrías de mía e della. Aí está, que te estabas facendo un pouco duro, pero foi nun momentos moi bonitos da túa vida. Sí, Con zapatos no. ou con sandalias? Que? Con zapatos ou con sandalias, daba Bueno, igual. con todo. Con todo, <laughs> efectivamente. Mira, cóntasnos que vivistes un matrimonio moi feliz, ao carón da túa namorada. Sí, dentro de las discusiones que había, pues había, porque es muy difícil que haya un matrimonio que no se diga nada <laughs> nunca, porque un matrimonio si no discute, no, pienso que no se tiene que querer. Pois mira, o público está de acordo. Quen non discutiu algunha vez ca súa parella? Ah, aquí todos discutimos, non? Claro. Claro. Agora penso que Canta eso de razón. canto máis reñidos, máis A queridos. veces decíamos, esto debe ser parte do querer. Pois é parte do querer, efectivamente. Rogelio, eso de que canto máis reñidos, máis queridos, eu non o comparto, eh. Te ti non discutes coa túa Eu non, muller, Marcial? Pero de vez en cando, pero iso de que haxa que estar rifando seguido, non. Home, ti Hombre, diría non. No. Pero Rogelio dinos que non pasaban, canto tempo pasabades enfadados? Non moito. No, unha hora. Bueno, pois non era tanto, logo. Moito non duraba. Claro. Pues Mira, dábamos la vuelta, hacíamos contas un besito y ya estaba. Mira, contas que fostes moi felices, pero a túa muller enfermou tamén, non? Sí, bueno, a miña muller era diabética e que como hacía moi bien de comer, hacía mucho moi bien la repostería, Sí. porque los chicos se me están escuchando, pues lo verán. Os fillos. Aún me acuerdo que venían del colegio y cuando empezaban el portal, ya sentían el olor de lo que hacía su madre. <laughs> E iban correndo que nin bico lle daban ao Rogelio ao pai. Mira, foron anos moi bonitos, estarnos contando deses matrimonio, quedastes viúvo, e aos 4 anos de quedar viúvo coñecestes a unha señora. Unha gran señora, quero dicir que hemos pasado 16 años maravillosos. Donde a conocestes? Porque eso eu creo que é moi importante que non lo digas. Bueno, Donde a nos conocimos porque íbamos a un que hai allí en Orense a xugar cartas. Ao fogar do xubilado. Sí. E entre brisca e brisca apareceu o amor. E un día comentou, di, oh, ves, hai unha que veñen que dan jamones e de eso a la parella. Dice, pues, si tuviera, pues digo, non te preocupes, ya iré yo. Sí. E en aquello, pues hemos hablado, nos hemos puesto de acuerdo y O sea, vos fóstedes por comer xamón e terminastedes xuntos 16 anos. Sí, Sí, pois xa está. Xa. Foron Entre brisca e brisca apareceu o tute. Efectivamente. Sí. 16 anos aí. Perfecto. Bueno, pero eso terminouse, ti tamén acabas de dicir unha muller maravillosa, que terminouse, cada un foi por o seu lado. Ahora levas un tempo só. Ahora levo co 7 anos, e fixo en abril 7 anos que estou solo. E queres, chamastes a este programa porque gustaríache saír desa soidade A ver, e atopar unha compañía coa que compartir a vida. A culicuá. A culicuá. Como me gusta eso da culicuá, Rogelio? <laughs> Mira, imos a lembrar un pouco que é o que pides desa señora que nos queira chamar. Bueno, desa señora lle pido Ah, xa o diste, vale, veña. que desee dar o que desee de recibir. Oh, que bonito, público, que bonito. Aparte de eso, pide que sea unha muller máis ou menos da súa idade. Lembremos que Rogelio polo de agora é o convidado de máis idade, non máis vello, de máis idade que tuvemos en este plató, 94 anos, que sexa de preto, el vive no concello de Toén, que lle guste viaxar. ir ao cine e, si é posible, que non fuma nin beba. Sí, no, si ve. Un viño á comida vale, pero efectivamente. Aí temos o número de teléfono, 881 365 999. Alguén chamou, Rogelio. Bueno. Está soando o teléfono. Imos a collelo. Que tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Hola, boas tardes. Con quen falamos? Con Carmen. Hola, Carmen. Cantos anos tes? 9 menos que. 85, sáenme as contas. Ajá. Ajá. De onde eres, Carmen? Da provincia de Pontevedra. Bueno, pero estarías disposta a irte para Toén? Ou a darlle unha visita a Rogelio? Bueno, despois de conocernos, de falar, se estamos de acuerdo, pois sí, Ah. por que no? Rogelio, queres dicirlle algo a Carmen? Sí, buenas tardes, Carme. Hola, buenas tardes. Moitas gracias Mire, cho agradezco que hayas chamado. Chameino a usted porque eu tamén vivo no campo, traballei moito no campo, e usted tamén é da mesma situación do campo. Sí. Usted pos anos que ten non aparenta. Bueno. Ole! Ese piropo pa Rogelio. Eu botei uns poucos anos tamén coidando personas maiores, pero nunca me tocou de coidar un home, sempre foron mulleres. A última casa que estuve coidando unha señora foi nun pueblo de Toledo. Claro. Foi en Salida. Claro, Carmen, Rogelio busca unha compañeira de vida que lle guste bailar, ir ao cine. A min me gusta bailar. Antes tiña un autobús que viña de Ribeira, da terra da señora que saleu antes. De Pepe. Pero agora sacárono e agora non teño autobús pa ir ao bailar Luna. Pero vamos Bueno. a ver, non pode ser eso, hai que facer un chamamento aquí. Non pode ser eso. Que? Ti sacaríala a bailar, non? Como? Sacarías a bailar a Carmen. Hombre, no, cada día no, pero... Pero, a ver, o sábado ou o domingo tampouco. Mira, Carmen, imos facer unha cousa. Ímosche pasar o número de teléfono de Rogelio, vale? Despois ti estate atenta por si ves un número descoñecido que el, pois, chamarache hoxe á noite, mañán, bueno, xa iremos vendo, vale? Sí, sí. Grazas por vernos, Carmen, e por Vale, chamar. moitas gracias por Vale. chamar. Gracias. E que se siga conservando como está ese señor. Ostras, Rogelio, acaba de decir que se siga conservando como está. Imos facer unha cousa, pasamos o número de teléfono de Carmen, se hai máis chamadas, pasámoxas tamén, e logo xa Paulo, o redactor que estivo contigo, che explica como vai a cousa, vale? Vale. E logo, si queres compañía, aquí vos podedes coñecer neste plató. Bueno. Bueno, encantado está Rogelio. E nós tamén, que nos imos a publicidade, pero xa desexando volver porque temos a Casimiro con 100 anos neste plató. Logo falamos con el.